non ao pacto social e si á mobilización. A CIGA realizou concentracións comarcais contra as pretensións dun novo pacto social entre os sindicatos UGT e Comisións Obreiras con Goberno e Patronal, que se reunían hoxe en Madrid baixo a premisa dun acordo en prol da reactivación económica. Desde a Confederación denúnciase a lógica perversa da concertación social frente ao sindicalismo de clase, e que desde a queda do franquismo ten significado graves regresións para os dereitos das e dos traballadores e traballadoras. A experiencia que temos dos pactos sociales que se asinaron ao longo destes anos desde a transición, desde os famosos pactos da Moncloa, é moi negativa, porque aí en xeral foron pactos que se asinaron casi sempre baixa xustificación de medidas necesarias para favorecer a creación de emprego, e no fondo o que supuxeron foi unha flexibilización moi importante do que é as relacións laborais, perda de dereitos e caída incluso do que é o salario noutros casos, e despois trouxeron consigo tamén a maior parte das veces pois unha importante desmobilización da clase traballadora, non? Desde o inicio da crise, Comisións e UGT asinaron en 2011 a reforma de pensións que levou a xubilación aos 67 anos e que significou unha folga xeral en solitario por parte da CIGA, ademais de chegar a un acordo de contención salarial a inicios de 2012 coa patronal, que non logrou evitar a reforma laboral do PP. Todas as políticas que se está a promover por parte do Partido Popular, fomentadas desde altas instancias da Unión Europea, é evidente que aí non se van a tratar, polo tanto, daí non se pode agardar que se haya ningún tipo de medida que se poida entender que poda ser positiva para sair da crisis e para facelo desde un punto de vista favorable aos intereses da maioría social. Que, insisto, na situación na que estamos, primeiro os interlocutores cos que se van sentar esas dúas grandes centrales sindicales pois non van a promover un tipo de políticas económicas distintas, e despois non se pode ir a esas mesas de negociación nunha situación de desmobilización e de entreguismo como fan Comisións e UGT, é dicir, que é imposible que de aí poda salir nada positivo para a clase traballadora. Neste contexto, desde a CIGA apostase pola mobilización constante da clase traballadora e a acumulación de forzas até tombar uns gobernos que lexislan en prol dos intereses da oligarquía, abandonando a vía morta do diálogo social. Nós defendemos xustamente todo o contrario. Temos que seguir a mobilizarnos, temos que seguir a crear conciencia entre a clase traballadora, temos que seguir a acumular forzas para algún día poder tirar abaixo este tipo de políticas e non caer na tentación que están caendo estas grandes centrales sindicales de entrar de novo pola vía do pacto social e a desmobilización.